Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan. Que tal, como están? Sexan benvidos a unha nova edición deste Somos Capaces, un programa no que coñeceremos actividades e persoas vencelladas con esa Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. En primeiro termo, estaremos nas instalacións que esta entidade ten en Lugo. A bocha non pode ser considerada un xogo, é un deporte paralímpico neste caso, e nós tivemos a oportunidade de coñecelo pois fai un par de anos precisamente ca visita de Hilda Rodríguez, que é unha lucense, unha muller lucense con discapacidade que é medallista olímpica de bocha. Ademais, tamén estaremos en Ferrol para coñecer máis e mellor sobre o Servizo de Integración Laboral. Cogami é un recurso para unha persoa, vale? Unha persoa que este en situación de busca de emprego, que precise formarse antes de iniciar esa busca de emprego, pode contar con Cogami como recurso para axuda a ese camiño de inserción laboral. E tamén presentaremoslle a historia de María de los Ángeles Miguélez, unha guía que traballa no Museo do Mar en San Cibrao, en Lugo. Decidín que de todas as zonas, inda que era de Lugo, convíñame deixar un pouco o ambiente familiar e sentirme un pouco sola, e dentro das posibilidades este Museo do Mar era o máis accesible, é o máis pequeniño de todos, e seguramente que era no que me iba a sentir máis cómoda, como efectivamente foi. E temos moitos máis contidos, así que tomen asento e acompáñenos un mes máis neste Somos Capaces. E hoxe comezamos este Somos Capaces achegándonos ata a provincia de Lugo, concretamente ata o Centro de Recursos de Fingoi. Ali realizan moitísimas actividades. Nos hoxe queremos centrarnos nunha delas, no bocha. Queren coñecer máis sobre esta actividade terapéutica? Pois presten moita atención á seguinte reportaxe da nosa compañeira Lola López. Cogami ten varios centros ocupacionais en toda Galicia. Un deles está situado na cidade de Lugo e ata aquí viñamos hoxe neste Somos Capaces. Aquí xogan a un deporte paralímpico, a bocha. Así que imos a ver como pasan os seus usuarios practicando este deporte tan popular. E mentras os usuarios deste centro de Cogami en Lugo xogan ao bocha, eu quero falar coa terapeuta que dirixe un poquinho a actividade. Mirta, contanos un poquinho antes que nada para que nos vayamos un pouco facendo a idea en que consiste este xogo o que están xogando precisamente os usuarios deste centro Cogami en Lugo. Bueno, o primeiro que quería destacar é que a bocha non pode ser considerada un xogo, é un deporte paralímpico neste caso, e nós tivemos a oportunidade de coñecelo pois fai un par de anos precisamente ca visita de Hilda Rodríguez, que é unha lucense, unha muller lucense con discapacidade que é medallista olímpica de bocha. Tras a súa visita, a verdad que a actividade chamaba moito, os usuarios víronse moi interesados, e dende o Departamento de Terapia Ocupacional pois decidimos investigar un pouquiño, ver se era viable facelo aquí, e nada, puxemos todo en práctica, e a verdad que dende fai 2 anos levamos practicando bocha no centro. Contanos un poquinho como se leva a cabo. Bueno, pois para que a xente máis ou menos poda ter unha idea fácil para saber como se xoga, recorda moito o que chamamos a petanca en España. Vale? Ten unha característica moi particular, para nós é unha ventaxa importantísima porque é un deporte que pode practicar calquer persoa. Está totalmente adaptado, da igual a capacidade ou a limitación física que teña a persoa, porque podes adaptar en todos os sentidos. Neste caso, material tan só é necesario o equipo de bocha, que é un conxunto de 13 bolas. A maior dificultade é o custo económico, porque a verdade que como é un deporte paralímpico é un material que ten que ser reglamentario, ten un custo moi elevado. Neste caso temos que darlles gracias a Hilda porque foi a que nos cedeu as bolas. Despois tamén simplemente
facer o debuxo no do campo, que fixemos nós de maneira un pouco artesanal, e naqueles casos que as persoas o necesiten, precisase dunha canaleta. O xogo é moi sinxelo, é certo que de un primeiro momento xogábamos dunha maneira moito máis informal, pero bueno, dende fai 2 anos para aquí a verdade é que fíxose moito máis profesional, consultamos as bases, os rapaces aprenderonas, a maiores tamén era tanto o interés que tiñan que fixemos de feito unhas ligas profesionais que fixeron eles, pasou de ser unha actividade un pouco ocasional a facela durante 3 veces a semana. De que todos xogan e practican este deporte dunha maneira super especial para eles, con moita motivación, non hai competitividade a un nivel de que poda supoñer ningún tipo de problema entre eles. De feito, nós impulsamos que sigan practicando este deporte por todos os beneficios que lles aporta. Non solamente temos que ter en conta os beneficios que ten para a xente unha actividade física a nivel corporal, senón tamén lle damos moitísima importancia aos beneficios que ten a nivel emocional e a nivel social. Fomenta moitísimo a participación social, o sentimento de grupo, estimula moitísimo todo o que os niveles de autoestima, e, bueno, a verdade é que notase moito cambio, de feito, dende que se empezou a practicar a bocha ata o día de hoxe nos rapaces. Sí. Con Mirta dese deporte da bocha que se practica aquí neste centro de Cogamí en Lugo, e falamos agora cunha das usuarias precisamente deste centro que habitualmente practica a bocha. Nieves, contame un pouquiño como se xoga, como te sintes ti practicando este deporte aquí en Lugo. A bocha necesita, é fácil, pero necesita concentración para saber, vamos, eso, como... Onde poñer a bola, non? Onde poñer a bola, sí. Eu síntome moi a gusto, é moi divertido e estou en contacto con moita xente. A bocha xógase con 13 bolas, 6 azuis, 6 vermellas e unha branca que é a guía. Para, como dixo a compañeira, é un deporte adaptado, vale, para todas as discapacidades. Emprégase unha canaleta para as que o precisan, e unha persoa auxiliar indícalle o xogador a onde quere tirar a bola. Falábamos con Mirta de competitividade. Competitividade sempre, obviamente, por suposto, sana entre compañeiros, entre amigos. Como levaste isto de unha vez ganar, outra vez perder? Levo ben. É parte do xogo, non, Nieves? Sí, parte do xogo. E resulta que, grabando aquí esta reportaxe, me chivaron de que aquí o meu amigo Quique era o artífice desas ligas de bocha que se levan a cabo aquí. Quique, que supón para ti a bocha? Contame. Pues supone un deporte muy bonito que a mí y que a todos pienso nos gusta mucho. Un deporte bonito que a moitos de vos gusta, pero que tendes un nivel, Quique, que xogades moi ben, Sí, jugamos todos moi bien. E de aí naceron as ligas, claro, para ver quen era o mellor. Sí. Yo hago las ligas de todos los ¿cómo diría? Dos centros. Sí, todos los centros. Eso é. E que pasa se un día che quitan a bocha, Quique? Pues que
debería un disgusto gordo. Bueno, pero como iso non vai a pasar, que non queremos que te disgustes e non queremos que nos quiten a bocha aquí neste centro de Coagami en Lugo, seguimos xogando, pareceche, Quique? Sí. Pois vamos a seguir xogando. Vai. E deixamos durante uns intres a cidade de Lugo para chegarnos ata Ferrol, para coñecer o centro que Coagami ten nesta cidade, para coñecer tamén os servizos que ofrecen dende este espazo. Así que, acompáñenos. Estamos nesta delegación de Coagami en Ferrol na compañía da coordinadora da mesma, María Neiros. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, moitísimas grazas por atendernos. En primeiro termo, contádame un pouquiño que tipo de servizos ofrecedes dende esta delegación de Coagami en Ferrol. Ben, pois, dende a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, tanto en Ferrol como nas distintas oficinas coas que conta Coagami, outras delegacións espalladas pola xeografía galega, parte dos principais servicios que ofrecemos é un servicio de intermediación laboral e un servicio de formación. Imos a centrarnos un pouquiño en ambos os dous servizos, no de intermediación laboral. En que consiste? Por que é importante, María? Ben, pois consiste en axudar e, sobre todo, Coagami é un recurso para unha persoa, vale? Unha persoa que este en situación de busca de emprego, que precise formarse antes de iniciar esa busca de emprego, pode contar con Coagami como recurso para axuda a ese camiño de inserción laboral. Un pouco por poñervos datos, temos unha bolsa de emprego de 27.000 persoas con discapacidade en toda Galicia e no ano 2014 1.700 persoas atoparon un traballo coa axuda de Coagami, pero insisto que non é únicamente coa axuda de Coagami, sino como a necesidade de que a persoa se involucre nesa busca de emprego. Dicíasme antes, María, que ese servizo de intermediación laboral está moi ligado á formación, non é así? Sí, moitas veces o que precisa a persoa non só é centrarse na búsqueda de emprego, sino pasar por unha formación ou un reciclaxe previo e necesita formarse en algún campo específico, vale? No ano 2014 en Coagami se impartiron unha media de 50 accións formativas, prácticamente con 15 alumnos en cada acción, o que nos permite, a parte da formación, en moitos casos, que as persoas poidan acceder a unhas prácticas despois do curso e que eso sirva para unha plataforma para que moitas empresas coñezan o desenvolvemento dunha persoa en prácticas e despois podan contar con elas no momento que lles fai falta. Por que é importante, María, como coordinadora de Coagami aquí en Ferrol, contar cun centro destas características? Por que é importante que Coagami oferte estos servizos a día de hoxe? Bueno, é importante porque traballamos de forma específica, ainda que o Servicio de Intermediación Laboral é o centro colaborador do Servizo Público de Emprego, traballamos de forma específica coas persoas con discapacidade e iso, nos permite moitas veces traballar mellor aqueles aspectos que necesitan ser potenciados por parte da persoa. E algo moi importante que tamén temos moito contacto co tecido empresarial, se unha persoa precisa buscar ou atopar un traballo ou ter contacto co mundo laboral, pois nós tamén estamos un pouco na sensibilización das empresas á hora de que valoren a persoa como un traballador e non que vexan aqueles aspectos que podan ser negativos. María, pois moitísimas grazas por atendernos. Co teu permiso, imos a coñecer un pouquiño máis sobre Coagami Ferrol, sobre esta delegación, sobre algunha usuaria que xa creo que temos por aquí e sobre algunha traballadora tamén deste espazo. Moi ben, pois moitas gracias. Gracias a ti, María.
antes de nada, en primeiro termo, contanos un pouquiño cal é a túa función, a túa labor neste centro de Kogami. Bueno, pois principalmente facemos unha atención personalizada co usuario, non? Un pouco para ver que necesita nese momento. Pode ser xa unha inserción de maneira inmediata ou pode ser a formación, non? Que precise para mellorar as súas capacidades para lograr posteriormente esa inserción. Que tipo de formación se realiza nun centro destas características, Natalia? Pois temos diversidade de cursos, algúns enfocados á rama administrativa, outros máis para capacitar a persoa para traballos en almacén, así como informática básica, e tamén accións grupais de búsqueda de emprego, fundamentalmente. Bueno, falamos dese servizo de intermediación laboral, un servizo moi importante. Como se pon en contacto Kogami coas empresas con Kogami, como funciona este servizo? Bueno, nos procuramos ir aumentando un pouco ese contacto coas empresas. De feito, mensualmente pois intentamos visitar un bon número de empresas un pouco para comentarlles pois todo o que serían os contratos bonificados, o servicio que prestamos, que bueno, pois é unha ferramenta importante para as empresas porque facilitamos pois perfis que a empresa poda necesitar nun período de tempo moi curto, sen ningún tipo de compromiso de contratación e sen ningún custe para a empresa, non? Natalia, falamos agora do ámbito persoal e eu non sei o que che pode ofrecer, o que che aporta un traballo de orientadora laboral traballando aquí en Kogami a día de hoxe. Pois a verdade é que cada día é un aprendizaxe, non? Tanto persoalmente como laboralmente. Hai que enfrentarse a moitas situacións, adaptarse constantemente. E, bueno, a parte máis bonita, non? A mellor parte é cando axudas a persoa a mellorar a súa situación en calquera das áreas, non? Da vida. Imagino que será esa parte, por así decirlo, máis bonita, máis gratificante. A día de hoxe, en tempos de crise, Natalia, custa topar eses postos de traballo para as persoas e para a familia de Kogami? Toda a búsqueda de traballo pois implica pois unha serie de accións e vai a levar tamén aparelladas unha serie de dificultades, pero sempre tendo en conta que o interese, a motivación e as ganas da persoa son o máis importante, o traballo ven da man, non? De todo ese esforzo que fai a persoa. E, bueno, agora mesmo sí que estamos notando pois tamén un incremento nesas ofertas de traballo, polo tanto, nas insercións de persoas con discapacidade. Con esa boa nova nos quedamos. Natalia, moitísimas grazas por atendernos. Un auténtico placer. Moi ben, gracias a vos. Estamos agora neste centro de integración laboral na compañía dunha usuaria de María Vale. María, moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, antes de nada, moitísimas grazas por atendernos e o importante desta entrevista é que nos contes en primeira persoa por que é importante non contar cun centro destas características. María, cal é a túa experiencia? Por que chega María Vale a este centro de integración laboral e que lle ofrece tamén o mesmo, non? Contanos. Pois eu cheguei como demandante de empleo, persona con discapacidade, estes sitios nos asesoran, nos poñen en contacto con cursos que nos adecuan a nosa expectativa de traballo e gracias a eles, pois, entre cursos e asesoramento, pois, chegamos a traballar. Por exemplo, no teu caso, María, contanos un poquinho como foi, non sei que cursos te ofreceron e tamén un poquinho no ámbito laboral a oferta que tiveches e se tiveches tamén esa sorte de atopar un traballo, non? Pois sí, eu o primeiro que fixen foi de administración e contabilidade. Despois de ese curso, sí que non é verdade que atopei traballo do que era, pero sí, na rama de comercio sempre se utiliza. E despois, o último que fixen, que foi o que fixen o ano pasado, pois sí, fixen un curso de almacén, e despois do curso de almacén fixen unhas prácticas, e actualmente estou traballando no sitio onde fixen as prácticas, porque ali me chamaban para facer sustitucións, vacacións,
e hoxe en día pois estou traballando ali con eles. Que significa, María, para ti contar con ese posto de traballo, estar traballando nese lugar onde realizaste esas prácticas? Pois, para min, motivación total, porque vin recompensado pois o tempo que estuve facendo un curso, as prácticas que tamén foron largas, foron casi 3 meses, e despois de tantos meses, despois dixen, pois mira, pois polo menos saleu ben. Podemos ver a felicidade e a alegría de María no seu rostro. María, que lle recomendarías e por que lle recomendarías a todos aqueles que nos están vendo a que non o dubiden e se pasen por este centro de integración laboral? En esta ocasión estamos en Ferrol, pero hai outros moitos. Por que lle recomendarías que asistiran a un centro destas características, María? Pois a calquera persoa que teña unha discapacidade, que teña ganas de traballar, que se acerque a un sitio como estes, porque o van a asesorar, van a ter unha persoa para cada unha, unha asesora, e as van a axudar para que no futuro poda ter un traballo. Vanos formar e, sobre todo, pois integrar a xente que non pode traballar normalmente por si mesma, pois nos integran no mundo laboral. Bueno, María, pois moitísimas grazas por atendernos e a seguir con esa alegría e con esa felicidade durante moitos máis. Un auténtico placer, María. Igualmente, moitas grazas. E deixamos Ferrol para chegarnos unha vez máis á provincia de Lugo, concretamente ata San Cibrao, xa que ali no Museo do Mar traballa a protagonista, a personaxe destes Somos Capaces, que é María de los Ángeles Miguélez. Traballa neste centro, traballa neste museo, é unha das súas guías e de seguido imos a coñecer a súa historia. No Museo do Mar de San Cibrao, en Lugo, recíbenos hoxe Ángeles Miguélez. Ángeles sofre unha discapacidade visual case total, só ten un 5% de visión, pero iso non lle impide guiarnos pola historia deste particular edificio nin contarnos algunhas curiosidades da súa experiencia laboral. Eu empecé a traballar no Museo do Mar pois xusto o día 9 de maio de 2011. A Diputación Provincial de Lugo ofertou unha serie de plazas para persoas con discapacidade e entre elas ofertaba 4 plazas para vigilante guía dos 4 museos que forman parte da rede. Este, o de Provincial de Lugo, San Paio de Marla e o Pazo de Tor, en Monforte. Eu presenteime a ese examen, a esa oposición, un pouco, pois non sei como será. Ganei a oposición e, bueno, decidín que de todas as zonas, inda que era de Lugo, convíñame deixar un pouco o ambiente familiar e sentirme un pouco sola, e dentro das posibilidades este Museo do Mar era o máis accesible, é o máis pequeniño de todos, e seguramente que era no que me iba a sentir máis cómoda, como efectivamente foi. Este Museo do Mar de San Cibrao forma parte da Rede Museística Provincial de Lugo xunto con outros 3 edificios. Aquí, Ángeles recibe a quen quere coñecer máis sobre a historia deste lugar, unha historia que a protagonista desta reportaxe tivo que aprender a base de esforzo e constancia. Aterricei aquí no mar, sin ter idea nin de que en Galicia se tiñan cazado baleas, que é algo que me encontrei aquí. Bueno, era a miña primeira experiencia laboral e sin ter a seguridade de que iba a ser capaz de facer o meu traballo, pero, bueno, con orgullo e espero que con humildade tamén, sin querer ser aquí unha pretenciosa, penso que despois de casi 4 anos aquí traballando, hoxe por hoxe, penso que bueno,
que a xente que ven aquí, cando lles explico o museo, saen contentos e que lles fago unhas guías, unhas visitas, bueno, medianamente aceptables, ou polo menos son tan amables de decirme que lles gustan e que lles parece ben. Ángeles aproveita a nosa visita para explicarnos algunha das pezas que podemos atopar no museo. Por exemplo, esta mandíbula, costelas e parte do cráneo dunha balea, exemplo do importante pasado baleeiro desta zona. Ou esta mandíbula dun exemplar de balea xa extinguido e que data do século XVI, un animal que podría medir uns 18 metros e pesar unhas 60 toneladas. Isto e máis é o que podemos atopar no Museo da Man de Ángeles, quen se adaptou sen problemas ao seu posto de traballo. Cando unha persoa con discapacidade chega a un posto de traballo, moitas veces é porque hai unha serie de persoas empleadoras ou que teñen a capacidade de emplear que teñen empeño en que unha persona con discapacidade pode optar a un posto de traballo. Este é o caso da Rede Museística Provincial de Lugo, que xa ten desde o 2008 un departamento que se chama de Capacidades Diferentes e Accesibilidade. O sea, xa non é un departamento de discapacidade, non, de capacidades diferentes, porque naide é plenamente capacitado para todo. Entonces, desde a Rede Museística, o que se fixo é valorar cales eran as necesidades e cales eran as posibilidades que ofrecía o traballo e o que eu precisaba e demais. E, claro, hai que tamén ter en conta que a miña discapacidade neste caso é unha deficiencia visual, unha cegueira, e temos detrás o apoio de ONCE, que tamén é moi importante. Eu aquí dispoño de un ordenador con un sistema adaptado para poder acceder a él. En concreto, eu utilizo o JAWS, que é un lector de pantalla, e despois aquí xa o museo está adaptado para que non haxa pezas polo medio, e que o museo está adaptado no sentido de que hai unha serie de pezas que están totalmente sin estar envitrinadas para que se poidan tocar e demais as persoas que como min temos deficiencia visual, e despois tens que facer, como a todo mundo, unha aprendizaxe, saber o que tens que facer, cal é a función que tens que desenvolver, que tens que desenrolar, e poñerte maus á obra. Dende o seu posto de guía neste museo, Ángeles loita a diario por derribar as barreiras mentais da xente que ten algún tipo de discapacidade e tamén da sociedade en xeral, facendo fincapé na importancia da inclusión sociolaboral. Tanto ti como empregado tes que ser consciente de que haberá unha serie de problemas que habrá que ver como se solventan e poñer o empeño en facelo. Entón, tens que derribar as barreiras mentales que che van a dicir ti eres un discapacitado, ti non vas ser capaz, somos capaces do que nos propoñamos, e as barreiras mentais dos que te rodean. Eu sempre o digo, que cando a unha persoa que non ten ningún certificado que diga tes unha discapacidade, lle dis vai vir un compañeiro e é un discapacitado, le van as mãos á cabeza e dicen me cachis, xa non me chego ao meu que ahora encima teño que cuidar do discapacitado. E iso non é así, pero esa barreira mental temos que chegar nós, derribar as nosas, que tamén é jorobado, tamén é un hándicap importante, e temos que demostrarlle aos nosos compañeiros que somos capaces de maneira diferente, igual non da mesma xeito que fan eles, pero de chegar a desenrolar o noso posto de traballo perfectamente, sin maiores obstáculos, máis menos como faría calquera outra persona que xa digo, que non teña un certificado que lle califica ali, que lle certifica unha minusvalía de X grado. Ángeles sabe de memoria onde se atopa cada obxeto deste museo, así como tamén a súa historia e tradición. Detalla minuciosamente todo canto colga das paredes ou que se atopa nas vitrinas, cunha esmerada e detallada explicación. Para min foron 4 anos, eu penso que son os 4 anos máis plenos da miña vida. Por un lado, eu aquí en San Cibrao, eu non coñecía San Cibrao, nunca aquí chegara, entón aquí non teño familia, non tiña, nin xa non amigos, e que xa nin coñecidos, eu non coñecía a naide, a primeira persoa que cheguei aquí e coñecín foi a miña compañeira, a Amelia, eu non coñecía a naide máis, a ninguén máis. Bueno, en aquel momento tiñamos un guardia de seguridade, José, pois a Amelia e José, eu non coñecía a ninguén máis. Hoxe por hoxe, cando veño para traballar, se non paro con 5 personas, paro con 6 ou con 7. Entón foi
unha autonomía personal total, e despois vamos a ser sinceros, a accesibilidade é importantísima, ao de arriba de barreiras é importantísimo, pero todo iso ten que ir hacia, e todo iso o que tende é a inclusión. Temos que incluir no mundo, pero a inclusión, o máis grande da inclusión, ou un dos puntos máis importantes da inclusión é a inclusión laboral. Todos queremos ter unha independencia económica, todos queremos ter unha independencia personal, e entonces o feito de estar traballando penso que un dos triunfos máis grandes do que é a accesibilidade e do que é o reto final ou a meta final que é a inclusión. Ángeles pode ser un exemplo máis para moitas persoas que loitan por ter un traballo e por desempeñalo con dignidade e profesionalidade. Un exemplo de superación que todos alaban e do que moitos tivemos o placer de desfrutar. E xa non temos tempo para máis. Moitísimas grazas a María de los Ángeles Miguélez por compartir a túa historia con este programa. Tamén pola acollida que nos deron no Centro de Recursos de Fingoi en Lugo e tamén nese espazo de Cogami en Ferrol. Moitísimas grazas pola vosa colaboración. E que mellor que despedirnos que cos auténticos protagonistas deste programa, cos usuarios de Cogami, que de seguido nos van a contar por que é importante contar con esta Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Pois ben, coas súas testemunhas nos despedímonos, vémonos daqui nun mes con moitas máis historias increíbles neste Somos Capaces. Cogami en mi vida supone aprender de las nuevas tecnologías. Antes de ir a Cogami estaba en casa con mi familia y ahora aprendo cosas nuevas y conozco a nuevas personas, a gente nueva. Cogami en mi vida aportó estabilidad y mucha autoestima. Lo que hacía antes, venía antes y no después, venía con yo antes, pero mi vida se limitaba prácticamente a dormir, ver la televisión, igual a la casa. Y ahora tengo una mejor calidad de vida. Veño aquí ao centro da aula ocupacional Cogami e vamos a ver, facemos varias actividades e sobre todo, gústame bastante porque somos un colectivo, estamos sempre xuntos e desenvolvemos todas as actividades que podemos e sobre todo no tema de áreas tecnolóxicas, que eu nunca collera un ordenador e ahora desenvolvome bastante ben. Mira, para min Cogami supuxo unha superación. Miña vida cambiou, non coñecía nada das tecnologías, das novas tecnologías. E desde que veño aquí, domino casi a maior parte delas. Me supuxo un adianto tremendo. A unha innovación que me móvome moito máis por toda a web e todas as cousas, moito máis cómodo de que antes. Fundación Iberdrola. Poñemos enerxía nas cousas que importan.